Ola, míster, Que tal? Moi boas. Eh, nada, supoño unha valoración do partido, pero dá a sensación que o de hoxe non estaba no guión, non? Hombre, como iba a estar no guión? Teñamos unha bala, unha bala maravillosa para para sair. E desgraciadamente desaproveitamos con un partido lamentable. Non teño, sabes, teño gana de, de, de pedir perdón, de síntome síntome avergonzado, teño ganas de chorar, non sei. Entón, para mí era inexplicable. Sei que son un adestrador e teño que buscar unha explicación, por suposto. Pero se notei algo en Málaga que tampouco me gustara, e hoxe, evidentemente, non, porque cando vexo o rendimento individual no, dos meus futbolistas, pues, non sei, sé, teño unha sensación moi extraña e, un... e perdimos unha gran oportunidade. E queres decir que a ver se vai a sair aquilo que está que dixen eu moitísimas veces ou que, que vos repetí moitas veces, no? que, bueno, o objetivo está cerca, o objetivo está cerca, pero o objetivo é inalcanzable, cando máis cerca está, máis longe está non sei, non teño explicación para o partido de hoxe, teño que falar, oi os xogadores, pero a sensación que me dou a min desde arriba era, non sei, um, descorazonadora, non sei, podría utilizar... Se eu dixen os xogadores tamén, sabes, que evidentemente síntome super responsabilizado e síntome, digo, avergonzado ante, ante o deportivismo e ante, ante a historia do deportivo, estou en estes momentos. Oscar Martínez de Radio Marca. Sí, Mister Oscar Martínez de Radio Marca en directo. Quería preguntarte si te ha llegado la situación de que el Extremadura pudiese cometer hoy el necio indebida, porque quedarse un momento con, con seis o en el terreno de juego, y siendo esta la situación, si crees que el deportivo debería presentar denuncia y reclamar esa, esa situación. Gracias. No entiendo la la pregunta. ¿Qué quedó ese con? Repite, repite. Digo, hubo un momento en el que se quedó con seis jugadores en Extremadura. El reglamento dice que tienen que tener siete. Hay que ver si, por el cambio o no cambio, ese jugador que se cambió la licencia era del, del B o del CEO o era una licencia profesional, si te llegó, porque ya está circulando en el Nacional que el Extremadura pudo cometer la eliminación indebida. Si te ha llegado eso y tú cómo, cómo ves esa situación. No, no tengo ni idea. No sé de qué me estás hablando. No sé de qué me, me falta a ver, repite la pregunta, Oscar. Digo, vamos, que el, Digo, pero, hermano, que el Extremadura, el... Extremadura eh, en bueno, el momento en el que Ayrán se lesiona y el cambio se hace, ¿qué, ¿Qué, se, queda se, lesiona? Con el... ¿Qué se lesiona? Ayrán. Sí, ¿qué pasó? En el, momento en el, cambio, el cambio de Ayrán. Eh, Que En ese momento, en el Extremadura se queda con seis futbolistas del primer equipo, seis futbolistas profesionales. El reglamento marca siete, con lo cual se está estudiando si esa ah. situación realmente no, es no una sé. alineación indebida. No sé, non sei como non non, sei, pues, o que lo sabrá eu non teño, non teño ni idea de iso ni, me, ni me din conta, eh, por eso me sorprendía perdona, perdoa que non, non entendía ben a túa a túa pregunta en todo caso pues, pues, ainda máis triste non un pouco para, para nós o que fixamos hoxe, a verdad a ver, a siguiente pregunta a ver, a cadena ser Espera. Ahora, vamos. hola Fernando, ¿qué tal? Muy buenas. Eh, te quería preguntar por el cambio, la explicación un poco de ese cambio de de Muhaif y qué pretendías y y finalmente pues el, sí, obviamente no parece que saliera lo que tú querías, ¿no? No, no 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 sé, nunca, porque el con empezamos jugando con dos delanteros, evidentemente yo esperaba esperaba dominar, jugar en campo de Extremadura, no sé, ante un equipo como o equipo impuxera máis enerxía para impuñerse o entón decidimos xogar con Sabin en un digamos, con mollejo para, para, para que se complementara mellor non dos saltos, non, non poñera a Cristiano ou a Claudio de inicio, non? pero, bueno, eh, marcamos o, pr o primeiro gol e y e rapidamente vía miraba estaba vendo que o meu equipo non era capaz de impoñerse, por lo tanto, se tú planificas unha cousa, pero de repente esa non a podes plasmar, o equipo Reballache está facendo dano, porque claro, se o xogo con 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 mollejo en e, e saben arriba, pois pues, con a queche por atrás e dos centrocampistas realmente, é dos e dos extremo, digamos, dos laterales moi moi abertos, ¿no? Entonces, vía que me, bueno, que me manejaban, que me manejaban a pelota con, con relativa facilidad, decidín, pois pues, bueno, replegar un pouco a polas bandas a queche a, e a e a, a Mollejo. Claro. Cando un entrenador non ten as armas, esas armas de que, no o partido está para ti ou parece que está en contra de ti, realmente a mí sorprendeme como o equipo non fora, non, fora capaz de impoñer esa enerxía colectiva de un equipo que tenga necesidade de gañar o partido. Entendes? porque nos temos feito partidos aquí contra equipos eh, moi poderosos, con, con, con objetivos moi claros, e sin embargo ser capaz de contraatacar e defenderlle perfectamente, pero xe non vingueu ese, ese depor, e por eso foi o que foi, e no segundo tempo, pois pues, bueno, Seguíame, seguíame, incluso casi dominando, eu collía a pelota, pero a perdía rapidamente, unha situación un pouco un, un pouco rara, nun contrata acaba, bueno, dí, bueno, volvo a sacar un, un futbolista máis de bater a pelota, foi cando decidín sacar a sacar a Cholac. Despois veo veo empate, e bueno, xa tuven que volver a, a modificar, nunca estuve seguro, nunca tomei unha decisión definitiva porque porque o marcador pues, me foi me iba pedindo cada vez que arriscara un poquinho máis, pero bueno, recibir tres goles en un segundo tempo, que, que o Depo pues, reciba tres goles en un segundo tempo, está claro, tamén de moxa un, a moxa un pouco, pues, quizá pues, o meu equipo, cando, cando se veu co, co empate, pois pues, quería buscar o 2-1, cometeu errores, errores tras errores en unha cadena, Eh, faltou nos equilibrio para, para xogar un poquinho máis seguro e eh, demos a posibilidad as, algo que non quería conceder as posibilidades de que un equipo que realmente pois pues eso, viña aquí pues bueno, pero damos as posibilidades de marcar gol e eh, claro, evidentemente non nos perdonaron está claro Leticia Chas de la, de la cadena Eh, eh, sí, hola Fernando. Se eh, te nota, lógico y normal, que estás afectado. Quería preguntarte si es el partido que más te ha dolido desde que has vuelto aquí al Deport. Y también te quería preguntar si cuál es tu sensación. Es cierto que quedan también los partidos que se van a jugar hoy, el Hugo, el Numancia, pero eh, ¿tienes un temor real de lo que pueda pasar con el Deport a falta ahora de dos jornadas? No, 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 en absoluto no. Es decir, digo que la situación es que iríamos para casa con. con moitísimas posibilidades, digamos, de que de que salvar a te, de salvar a tempada, sabes? E agora temos que pelexar hasta o último partido. Eso eso é así. de ter gañado hoxe, pois pues, evidentemente eu chegaría hoxe a casa, pois pues, bueno, estaría ali con meu neto que teño un neto precioso. Estaría estaría, non sei. Sé. Esa é a situación, non? Seguimos, evidentemente, estamos na pelexa, non estou dicindo que, que, que isto, saque, ni, ni moitísimo menos, non? Claro, nos temos, pasa, que temos dúas, ora temos que ir a Miranda de Ebro e, eh, ten que ver o, o Labrada, que é un equipo que si sí se vai a xugar cousas, para nós non, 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 é dicir, bueno, pois pues, se cadra, pues, pois, necesitamos eso para, para, para despertar, porque eu creo que nos últimos dos partidos nos dormimos un pouco. Calea, Kale, nos dormimos como se si estuveramos anestesiados realmente a nivel de rendimiento individual, e rendimiento colectivo, estamos un pouco anestesiados ou ou atontados ou ou non sei. Realmente eu estou vendo o partido arriba, estou bastante digamos indignado. E a veces sinto tamén sinto sinto un pouco tamén. Marvázquez, Vázquez, de somos Depor. Sí, hola Fernando, buenas tardes. Eh, uno de los motivos que explicaba la una racha del equipo tras el paro por el confinamiento es que los cambios siempre mejoraban al deporte. Desde el partido del Málaga, eh, el miércoles pasado y hoy, no ha sido así. Eh, ¿Tienes alguna explicación por eso? Bueno, eh, creo que hoy se, pues no sé, reaccionar o equipo un poco reaccionó, evidentemente, en, en positivo, ¿no? Pero claro, a veces. por que reaccionas? Porque, porque decir, aquí o importante é xugar ben o fútbol co, co 0 a 0, sabes? Eso é importante. Porque reaccionar tras co marcador en contra ten menos mérito. Impoñerse de inicio, quero claro que o equipo se impuña de inicio, como pretendía hoxe, e como pretendía tamén o día do esporte, en cada xogue con dous días, etc. Impoñerse de inicio, a ter esa personalidade de ser capaz de de, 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 de cando tes que gañar, por gañar o no partido, pues, pero considero que en algún momento si sí, que o equipo non me queixo do que o equipo non, no se fora para arriba, o equipo reaccionou, pero técnicamente, decir, comunicándonos, seguimos sendo malos seguíamos cometendo os mínimos errores, non? Bueno, conseguimos empatar a dos, evidentemente arriba chegamos un poquinho máis, cando entrou Hugo, cando entrou algo máis fixemos, pero non foi suficiente, porque mesmo, esa, mesma esa mesma pretensión de... É dicir, o equipo rompía, o equipo se iba arriba, pues quedaba roto. De alguna maneira, e así nos cazaron unha vez ou dúas, pero... Eso non é o que me preocupa, o que me importaba, a mí, o que me importaba era que como mínimo empatar o partido e sin embargo co empate que tiñamos xa pois, pois perdimos que é doble castigo César Méndez de Radio Gallega eh, Mister, falando de preocupacións que falaste agora dices hai un, nada, un que en Málaga xa houbo cousas que, que non che gustaban o de hoxe califícalo de inexplicable entre outras cousas no, inexplicable non inexplicable, pues claro, tengo tengo unha explicación que é o rendimento do equipo no lé individual e a nivel colectivo, inexplicable. Eu digo que que é inexplicable porque porque antes eh ou aí no moito no tempo, pues pois, non hai nada, pues pois, eu veo o equipo un pouco un pouco máis solto, un pouco mellor que o vexe ahora é o problema que pase? Problema de frescura? Pois pues non o no creo, porque vimos de un descanso de 4 días. É un problema psicolóxico? Bueno, pois se si cadra. Non sei dar ben a explicación. Siga a pregunta. E a preocupación esa? Que tes medo de que o equipo non reaccione nestas duas jornadas? Ó? Bueno, levo, levo, levo con medo e con e, a sensación de que a ver, a ver, a ver que pode pasar moitísimos meses, xa. Sabes, un pouco. A tensión é e grande en estos 11 partidos de, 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 de pospandemia e, eh, diría, ó, a veces é, parece insuperable, no? É unha, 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 situación dura, pero eu esperaba que, que hoxe poderamos gañar, realmente. Tiña Te, bastante, confiaba bastante en, en, na victoria no día de hoxe, pero o fútbol é canalla, non? Porque o este fin de semana está sendo un fin de semana bastante canalla para algúns equipos, entre eles nós. Jacobo Castro de Intercoruña. Eh, buenas tardes Fernando. Yo quería preguntarte sobre esto último que comentabas del, del equipo. Si tú piensas que a los jugadores eh, les está pudiendo mucho la presión de haber tenido una temporada tan mala en la primera vuelta y de ahora ver el objetivo tan tan cerca. Si se si ve el objetivo tan cerca ese vértigo de de tenerlo ahí a un partido prácticamente les está afectando para tener esta esta situación. Bueno, esa é unha posibilidad que que cando todo mundo cantábamos victorias antes de Dinamala, sabes, de eu puxen este, este esta pega que podría existir, ¿no? Non creo que que fora unha, unha autoprofecía cumplida. ¿no? A decir, algo que evidentemente pasa, porque además tiña te, experiencia eu contallei o meu caso na bicicleta a veces que me pasa pero é algo que pasa. É algo que pasa. A ti non te, te ves o obxectivo moi lonxe e non te paras, non te paras, non te paras, sigues, sigues, sigues e máis eh tes confianza, empezas a ganar, empezas a ganar, sigues con confianza, sabes? Porque o obxectivo aínda está moi lonxe, pero agora o que o que si sí pode pasar é que que a parte de que o objetivo está cerca e pode haber un fenómeno, ese fenómeno de relajación, tamén hai un fenómeno que se, o equipo compite de forma diferente. É dicir, agora entra un pouco pánico ou o temor de que pasa se si non ganas, sabes, un pouco, que antes non pasaba. É un pouco. É dicir, poden entrar eh, sensacións negativas de, de pensar, bueno, ese, ese non ganamos o partido, é que non sei que, é que non sei canto. Algo de temor, algo de medo, sabes, o resultado. E cando un pensa no resultado, no, eh, está, estás, eh, digamos, competindo ou facendo calquer cousa, estás pensando que se algo che vai a salir ben ou che vai a salir mal, seguramente che saia mal. Porque falta che concentración e te a cabeza en un sitio que non a tes que ter, que ten que estar divertirte, xogar o fútbol, correr fácil fluidez en este sentido en este sentido eu creo que sí, eu noto na cabeza dos meus futbolistas que que sí, que algo, algo está pasando en, en este sentido precisamente cando estábamos a punto de, de conseguir un objetivo tremendo para o Depor, importantísimo Vale Muy bien, muchas gracias, gracias.